a concelleira Mónica González. Quixera tamén dicirvos que hoxe nos acompaña tamén nesta sala un concelleiro máis, Manuel Requeijo, está ali sentado ao lado de Isabela e de Mara. El leva toda a área de transición ecolóxica, algo tan importante para a Silleda, tamén a área de reto demográfico. Damoslle benvida e moi agradecidos de que nos este aquí acompañando. Polo tanto, unha vez que está xa constituída a mesa de idade por nolas tres, vamos a proceder á lectura do artículo 196 da Lei Orgánica de Réximen Electoral Xeral, na que nos define como temos que levar a cabo a elección do alcalde presidente ou alcaldesa presidenta. Primeiro, poden ser candidatos á alcaldía todos os que encabecen as súas listas. Aquí temos tres persoas encabezando as listas. Se algún deles obtén a maioría dos votos dos concelleiros, é proclamado automáticamente electo. Se non se consigue a maioría é proclamado alcalde o concelleiro que obtivese a lista que tivese maior número de votos nas eleccións celebradas no Colexio Plurilingüe de Silleda. E no caso de empate, sabedes como se resolve? Por sorteo. Así que vamos a proceder primeiro a proclamación de candidatos á alcaldía. Vou ir preguntando a cada candidato que encabeza as listas se mantén ou se retira a súa candidatura e se quere ou non quere facer uso do turno de palabra. Vale? Vou a empezar entonces polo Partido Silleda Unida. Señor Lucas Rodríguez Gándara, cabeza de lista electoral do Partido Silleda Unida, mantén a súa candidatura? Sí. Quere facer uso do seu turno de palabra? Sí. Eu quero ser alcalde porque creo que estou capacitado para ser alcalde de Silleda. Moi ben. Ahora vamos... Lucas, voulle preguntar agora ao señor Borja Cuñarro Taboada, como cabeza de lista electoral do Partido Silleda Evoluciona, mantén a súa candidatura? Sí. Quere exercer o seu turno de palabra? Sí. Adiante. Eu creo que podo ser alcalde de Silleda porque vou defender os intereses de Silleda donde faga falta. Moi ben. Voulle preguntar ahora por último a Antía Rodríguez Mosquera, como cabeza de lista electoral do Partido Xuntos por Silleda, mantén a súa candidatura? Sí. Vai a exercer o seu turno de palabra? Sí. Pois adiante. A razón pola que quero ser alcaldesa é para mellorar a vida dos veciños e veciñas de Silleda. Moi ben, pois polo tanto quedan proclamados tres candidatos á alcaldía. Lucas Rodríguez polo Partido Socialista... Perdón, es la debilidad. Lucas Rodríguez polo Partido Silleda Unida, Borja Cuñarro polo Partido Silleda Evoluciona e Antía Rodríguez polo Partido Xuntos por Silleda. Tras a proclamación de candidatos, as concelleiras e concelleiros tedes que elegir que sistema de votación facemos para elegir o noso alcalde ou alcaldesa. Están ustedes de acordo en utilizar o sistema de votación a man alzada? Sí. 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 Pois, polo tanto, vamos a proceder á votación. Votos a favor de Lucas Rodríguez Gándara polo Partido Silleda Unida. Que arrase. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 votos a favor de Lucas Rodríguez Gándara. Votos a favor de Borja Cuñarro Taboada polo Partido Silleda Evoluciona. Tú tamén votas. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ai, 7. E votos a favor de Antía Rodríguez Mosquera polo Partido Xuntos por Silleda. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Son bien. 6. Sí, está bien, ¿no? Sí. Se votaron bien. Porque yo creo que le conté a este chico también, ¿no? Antes. Yo creo que también lo conté, ¿no? Sí, aquí son 11. Vamos a repetir a votación de Lucas Rodríguez Gándara, perdón, porque contamos tamén un voto de un concelleiro do Partido Silleda Evoluciona. Votos a favor de Lucas Rodríguez Gándara? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Perfecto. Polo tanto, dou lectura ao resultado da votación. Lucas Rodríguez Gándara, do Partido Silleda Unida, 11 votos. Borja Cuñarro Taboada, do Partido Silleda Evoluciona,
7 votos. Antía Rodríguez Mosquera, do Partido Xuntos por Silleda, 6 votos. En consecuencia, a vista do resultado da votación, a ser o número de concelleiros da corporación de 24 membros, non, temos que hacerlo ahora. En consecuencia, a vista do resultado da votación e ao ser o número de concelleiros da corporación de 24 membros, sabedes que a maioría absoluta está en 13, ningún dos membros obtivo maioría absoluta, porque o que ganou as eleccións Lucas solamente ten 11 votos e, polo tanto, temos que proceder a votación, a elección de Lucas igualmente, porque é o que ten o maior número de representantes na corporación. Polo tanto, Lucas pasa a ser o alcalde de Silleda. Vou a dar lectura da fórmula recollida polo Real Decreto 707/1979, polo que se establece a fórmula de xuramento que ten que facer o novo alcalde de Silleda. Xuro ou prometo, tes que escoller que queres decir das dúas cousas, xuro ou prometo, pola miña conciencia e honra, cumplir fielmente as obrigas do cargo de alcalde e presidente deste excelentísimo concello con lealdade ao rei e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado, así como o Estatuto de Autonomía. Lucas, ven a jurar. Pon aquí a man. Xuro ou prometo pola miña... Espera. Xuro ou prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de alcalde ou presidente deste excepmo concello con lealdade ao rei e gardar a Constitución como norma fundamental do Estado, así como o Estatuto de Autonomía de Galicia. Agora vamos a entregar a Lucas os atributos de alcalde, que é este bastón. Pois, temos novo alcalde. Un aplauso. Sí, claro. Aquí. Tens que seguir a rentabilidade, tens que decir que vamos ao quinto punto, que é o debate de Estado do Concello de Silleda. Vamos ao quinto punto do debate do Estado do Concello de Silleda en relación ás políticas de infancia e de mocidade. Doulle o turno de palabra a Borja Cuñarro Taboada. Espera, que non está aquí. Que non está aquí, dale por proposta. Que teño para ir por Silleda? Explica que tens que facer por Silleda. Unha praia fluvial para non ter que ir a Merza. Ímolo estudiar. Vale. Doulle o turno de palabra a Antía Rodríguez Mosquera. As miñas propostas son que propoño un carril bici porque así contaminaríase menos e propoño unha piscina climatizada. Pareceme moi ben. Vale. Pero a ver se pa piscina climatizada a ver se chegan os cartos. Vale. E agora? Rápido, sí. Agora rogos e preguntas. Doulle a palabra a Borja. A Borja Cuñarro Taboada. Digo a Daniela de la Fuente Cuiña. Sí. Para cando vais... Perdón. Gallego, vale. Cando ides facer unha pista de patinaxe para todos os públicos?
Cando cheguen os cartos. Vale, muchas gracias. Nada. A quen lle dou a palabra? Máis preguntas. Doulle a palabra a Claudia. Cando vades a arreglar a fachada deste colexio e pintar as paredes? Paréceme moi ben esa idea, pero ímolo estudiar. Antía. Bueno, Uxía. Cando ides poñer contenedores de aceite nas parroquias? Esa idea pareceme moi ben, estámoslo estudiando xa. Preguntádeme. Carla. Cando imos ter electricidade e calefacción con enerxías renovables no noso colexio? Pois esa idea pareceme moi ben, pero cando, bueno, pronto vamos facer esa idea. Cando ides poñer porterías de fútbol e canastas de baloncesto na Plaza Juan Salgueiro? Acabámoslo de aprobar. Antía Barbosa. Cando ides construir unha pista para bicicletas BMX pública en Silleda cuberta para cando chove? Pois esa idea pareceme moi ben, pero é que hai que invertir moitos cartos. Unha zona para encher e vaciar as augas das autocaravanas. Pareceme moi ben esa idea. Xulia. Cando vades poñer un patio cuberto no noso colexio? Pois esa idea pareceme moi ben e xa estábamos estudiando. Xa está. É que creo que non hai nadie máis. Non hai máis preguntas? Pois xa está. Doulle a palabra a Paula. Moitas gracias, alcalde. Moitísimas gracias. Eu, se me permite, o alcalde, porque a verdade contestou moi ben, pero nos deixou con algunhas ideas así no aire. Entonces, a primeira pregunta que nos facíades era cando nos ides facer unha pista de patinaxe. Como facemos a dúo? Estudiarémolo. Despois tamén... Muchas gracias. Cando ides a pintar as paredes a fachada do cole, aí podemos contestar, Ángela. A ver. Pois é algo que xa tiñamos falado coa dirección do cole, de feito xa se pintou unha parte das aulas do centro durante as vacacións de Nadal e, bueno, se procederá a seguir pintando a parte que nos falta e despois, por último, pois a fachada. Xa está, é algo que temos xa en proceso, vale? Vale, a pregunta dos contenedores nas parroquias, contenedores de aceite, decirvos que sabedes que estamos en este momento implantando toda a recollida de selectiva de orgánicas. Sabéis o que é eso? Vedes por aí uns contenedores pequeniños nas vosas casas marrones? Vale, pois aí se botan os lixos todos dos restos da comida, verdad? Vale, pois estamos ahora mismo implantando eso tanto nos cascos urbanos como no rural. E o do aceite, pois haberá que valoralo, pero eu creo que sí, vámolo Estudiar.
E despois unha cousa importante que por eso quería intervir, se vamos a ter enerxía renovable no colegio, sabedes que Silleda é o único concello de toda a comarca, de casi toda Galicia, que ten unha rede de calor propia, que nos generamos a nosa enerxía ecolóxica e sostible. Sabedes como se calefacta este concello? Pois se calefacta polo chan con esa rede de calor. Entonces, teremos que falar coa Consellería para que nos deixe meter ali un intercambiador para que tamén no voso cole teña descalefacción desa rede de calor. Ao mellor temos que pedirlo todos xuntos á Consellería. Vale? E despois, a pista BMX pública, pois... Ímola termatizar pronto. ¿Qué era termatizar? Imos ter noticias pronto. Vale. E despois, as augas para a autocaravana, pois evidentemente fai moita falta, tomamos nota, e do patio cuberto do novo colexio, cantos anos levamos traballando con eso, verdad? Profes, tantos anos levamos como anos levo aquí no Concello, así que, bueno, quizás algún día seamos capaces de facelo, vale? Pues nada, levantas a sesión. Levanto a sesión. Moi ben. Bueno, que gustouvos ou non? Sí. Foi divertido? Sí. Miraches que serios estábamos todos, como nos tratamos de usted, porque isto é unha cosa moi seria, porque estamos aquí representando a todos os selledenses. Vale? Veña, o próximo alcalde que sea elegido realmente nas urnas, que se sente aquí, non sei que se será Lucas, se serás ti, se será Antía, pois xa sabedes ben como se fai. Veña, vamos alá.